Silencio, por favor. Cámaras, cascos, acción. Que lle pasaría ao tractor bota moito fume? Cago no precio da gasolina. Ai, Dios mío! Arranhouse todo, Dios mío. Ai, ai, ai. Vas pillar a mí. Non ves máis. Ordenador é meu. Ola, couchiños, benvidos de novo ao blog de Generosa. Hoxe chegoume o meu Lisardo cun problema que dis que se lle averiou o trator. Este Lisardo non ten idea ninguna nesa cabeciña, só vale para ir á taberna a beber. Xustamente hoxe anduvenlle cambiando o aceite á fritidora que debía lavar como... Ao mellor friteu 200 kilos de pimientos de Padrón. Velo, aquí está. Pois este aceite, amigos, reciclámolo, colámolo que o colei e botámoslle ao trator, e o trator traballa con este aceite 5000 horas. Traballa máis que a que lle botan nos talleres. Vinde, que vos vou enseñar como hai que facer. Mirad pa aquí, xa lle fixen un burato ao tapón para que non me bote pa fora. Quitamos o tapón do aceite e botamos de aceite dentro do depósito. Suficiente. Hai que poñer o tapón, porque se non o encendelo bota todo para fora. Vamos a ver que pasa. Vamos, para que faga ben a mezcla. Aí. E agora, a ver se hai suerte. Arranca. Aí está. Funciona como un reloj. Como te pillo, vou che endireitar o lombo. Bueno, pois xa vistes, solucionado o problema da avería do trator de Lisardo e forrei os cartos do mecánico e do taller. Este Lisardo non sabe o que ten na casa. Couchiños, vémonos na seguinte. Grazas desde o blog de Generosa. E no próximo blog, as tomas falsas. Non esquezades darlle a me gusta, suscribirvos e seguirnos nas redes sociais, Facebook, Twitter e Instagram. Ata logo! Corten.